Un veciño da parroquia da Lonia, no concello de Ourense, enfrontouse aos dous atracadores que, encapuchados, ameazaron cunha espingarda de canón recortados e cunha pistola para roubalo. Bernardino Garrido, de 72 anos e que reside só nunha vivenda unifamiliar nunha zona illada, en ningún momento se amedrentou ante as amenazas dos ladróns. Dixo, mira que te mato. Dixo, por que me van a matar a mí? Que che fixen eu, calipollas? Se descubre a cara, que che peta un este que che arranca a cabeza. Dixo, mira que te mato. E nesto ven outro con cordel dices. E dixo, me pongo armado de outro. E dixo, pero que eres tú por mandar por aeroporto? Por veña, dame a carteira. Dixo, toma a carteira. Se por veña, traene para aquí. Pois dixo, por un chadou que agora meto no bolsillo. Quítame do bolsillo. Mentre se producía discusións entre ladróns e vítima, dúas veciñas pasaron polo lugar avisando a policía. Os asaltantes fuxiron a pé e foron detidos pouco despois pola policía cando tentaban liscar nesta furgoneta. No interior do vehículo levaban agochadas as armas empregadas presuntamente no asalto á vivenda. Cree que facerlles fronte aos atracadores foi unha decisión acertada. Bueno, que sei, eu sería o destino. Eles non me pegaron un tiro porque non quixeron, que non lle escapei para nada. Nin lle dei a carteira tampouco. Dixen, colle, mato no bolsillo. Por se me ven a coller no bolsillo, quito a escopeta ao outro e doi un na cabeza. Comprende? Os dous detidos, un home veciño de Ourense de 45 anos e un mozo de 22 originario de Colombia, están nos calabozos da Policía Nacional á espera do seu paso á disposición xudicial.